Señor secretario, Perdón. o punto seguinte, entendo que se falou na Comisión de Programación que se vai a debatir conxuntamente o punto 8 co punto 10, aínda que se voten por separado. Creo que foi ese o acordo. Vale, entón, bueno, o punto 8º é a moción do BNG para a mellora da sanidade pública e o punto 10º é a moción do Partido Popular para mellorar o servicio de pediatría no PAC de Betanzos. Ben, na orde do día, ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señora alcaldesa. Ben, temos debatido en numerosas ocasións nesta sala e temos sacado adiante en numerosas ocasións acordos relativos ao estado do servizo sanitario público na nosa localidade, no Centro de Saúde do Carregal e na área sanitaria que nos corresponde, e a situación pois segue sendo a consecuencia da política de recortes do goberno galego, pois segue sendo o desmantelamento da atención primaria, ocultación e manipulación de listas de espera, precarización e explotación de persoal, excesivas xornadas laborais, doblar turnos, etc., e o recorte, peche de camas hospitalarias, privatización e externalización de servizos esenciais, derivación de doentes á privada, desatención da saúde mental e da saúde para as mulleres, etc. Son políticas que, en definitiva, decisións unha a unha e que en conxunto levan ao sistema sanitario público de Galiza unha situación de difícil retorno se non se frea. Conseguiuse frear o desmantelamento do servizo da sala de partos do Hospital Comarcal de Verín e se recuperou, grazas á mobilización popular, o servizo de pediatría nese Hospital Comarcal, mais é unha guinda, é a ponta do iceberg do problema sanitario que hai no país, no que a atención primaria se refire. Creemos que debemos facer un xesto diante da Xunta, un máis, a ver se desta vai, para reclamar que na nosa área sanitaria, que no Centro de Saúde do Carregal e no resto de centros da nosa área sanitaria, insisto, se poida dispoñer dos servizos sanitarios públicos de calidade, algo que é elemental, que supostamente está garantido na legislación, a empezar pola Constitución e acabar cos regulamentos que estructuran o servizo dos Sergas, mas que na realidade non é tal e está retallándose cada vez máis a cada recorte, a cada decisión das autoridades dos Sergas de non repor médicos, de non cubrir baixas, etc. Témolo debatido aquí moitas veces. Nós precisamos os servizos públicos de calidade como calquera outra persoa e o que non vemos lógico desde o Bloque Nacionalista Galego é que eses servizos se estean a concentrar nas cidades, nos hospitais das cidades e se estea a deixar o resto do país como se foramos galegas e galegos de segunda. Nese sentido, pois xa digo, creo que ainda hai 2 meses traíamos unha moción centrada na cuestión do servizo de pediatría no Centro de Saúde do Carregal, que deu outra volta a peor nas últimas datas, non? Entón, a cuestión é que, claro, estes días salía o presidente da Xunta dicindo que ele contrataría pediatras e os atopara para Verín. Ao final parece ser que os atopou, pero que aquí estamos nun estadio previo. Desde o ano 2015, o Bloque Nacionalista Galego, todos os anos, nas emendas aos orzamentos da Xunta, presenta unha emenda pedindo 120.000 euros para contratar máis pediatras para o Centro de Saúde de Betanzos e os centros de saúde da comarca, porque cando quedan por vacacións, permisos, doenzas, enfermidades e demais, sin pediatras, caen aquí. Aquí xa temos o cuadro xusto, cando falta algún, estamos a peor e, como o verán pasado, a peregrinar polos centros de saúde da comarca ou acabando ateigando as urxencias hospitalarias por cousas que teñen moi doada solución nun centro de saúde. Entón, isto é un exemplo, pero é a proba do algodón que dicía aquele comercial, non? Esta é a situación que temos e nós o que creemos é que hai que demandarlle a Xunta que lle dé a volta á cuestión. Entón, leo os acordos que propomos, perdón, e remato. Non sei en que punto teño que anunciar que temos unha emenda para a moción do PP porque non sei como vamos a debatir isto, honestamente. Entón, de entrada, vou ler os meus acordos e logo xa me dirán. Apoiar a manifestación convocada pola plataforma So Sanidade Pública o vindeiro 9 de febreiro en Compostela, demandar o cese da política de desmantelamento e peche de servizos nos hospitais da nosa área, revisar o concerto cos hospitais e clínicas privadas e eliminar aqueles que non sexan precisos como dispón a Lei Xeral de Sanidade, reducir as listas de agarda e os tempos de demora de consultas de atención hospitalaria, probas diagnósticas, cirurxía e procedementos terapéuticos e publicar as listas de agarda ocultas acabando coa súa manipulación. En quinto lugar,
paliar a carencia de recursos públicos sociosanitarios da nosa área sanitaria actualmente moi insuficientes dadas as características de idade da nosa poboación. En sexto lugar, acabar coa política de privatizacións de recursos e de derivar pacientes a clínicas privadas mesmo innecesariamente. En sétimo, acabar coa política de persoal dos servizos de saúde baseada na precarización e na explotación laboral. Oitavo, demandar da Xunta un plan de millora da atención primaria, da saúde mental e da atención á saúde das mulleres. En noveno lugar, demandarlle á Xunta a adecuación dos orzamentos da Consellería de Sanidade máis dos Sergas ás necesidades reais dos nosos centros de saúde, dotándoos do persoal necesario para garantir unha atención accesible e de calidade. En décimo lugar, sustituir a xornada completa aos profesionais do Centro de Saúde do Carregal cando falten a consecuencia de baixas, vacacións, licencias ou permisos para garantir un servizo de calidade, nomeadamente servizos como a pediatría, xinecoloxía, matró, etc. E sustituir igualmente os profesionais do PAC, punto de atención continuada, nas súas ausencias, evitando que teñan que asumir as consultas ou demais profesionais da quenda coa conseguinte carga de traballo, nomeadamente servizos con usuarias hipercualificadas como son as urgencias psiquiátricas. E para todo isto, pues, obviamente, facultar a alcaldía ao concelleiro en quen delegue e comunicar a presente moción á Consellería de Sanidade, facela pública ao conxunto da población e dar cos medios posibles para o Concello a máxima difusión ao contido destes acordos. Estes son os nosos acordos e non sei en que punto presento a emenda a moción do PP, casi cando a presenten ou... Non sei, pregunto. Como queira, nesta intervención ou na segunda? Casi, non sei. Na segunda, vale. Vale. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Lectura a nosa moción, adiantando que incluso nós pretendíamos a sustitución dos seus acordos polos nosos acordos que teníamos aquí nesta moción, pero bueno, xa o debateremos na segunda intervención e listo. Ben, é sobradamente coñecido que en Galicia e no resto de España existe un déficit de pediatras. España é un dos poucos países en Europa que aposta pola pediatría en atención primaria. En Galicia, dentro do contexto nacional, é unha das comunidades con maior taxa de cobertura pediátrica próxima ao 90%. A comunidade galega é unha das autonomías con maior taxa de cobertura pediátrica próxima ao 90%, como decía con anterioridade. É dicir, que preto de 9 de cada 10 plazas de pediatría en atención primaria están cubertas por especialistas. Noutras comunidades, como Madrid, Extremadura, Comunidade Valenciana, Murcia, Andalucía e Canarias, a cobertura pediátrica roza o 70%, en Baleares é do 50%, en Castela-A Mancha é aproximadamente do 60%. Na Sanidade Pública Galega dispoñemos dos recursos necesarios para unha axeitada cobertura asistencial. Se ven evidente que a situación de paro case cero en medicina familiar e comunitaria ou paro cero en pediatría que afecta a todas as comunidades autónomas nestes momentos, representa unha gran dificultade e imposibilita a cobertura de todas as urgencias dos titulares, aos que temos que agradecerlle o esforzo para garantir a excelente calidade asistencial que dispensamos. Dende a Consellería de Sanidade e do Servizo Galego de Saúde, os Sergas, adoptáronse, como ben saben, por información que se trasladou do Parlamento, distintas medidas para poder solucionar este déficit, como a convocatoria anual das OPEs, nas que se priorizaron as categorías propias de primeiro nivel especial, como médico de familia, pediatra de atención primaria e especialistas en enfermería familiar, ou unha OPE do 2018, onde se incluíron 58 plazas de pediatría de atención primaria, ou unha OPE do 19, onde hai 35 de pediatría de atención primaria. É por ello que, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular, solicítase, en base ao regulamento, os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a Xunta de Galicia a manter o compromiso pola estabilización do personal de sanidade pública a través das convocatorias de ofertas públicas de emprego, nomeadamente para as categorías do primeiro nivel asistencial, como pediatras de atención primaria e médicos de familia, así como seguir dotando de plazas a categoría de enfermería especialista en pediatría e a de enfermería familiar e comunitaria. En segundo lugar, instar ao Goberno de España a que promova, en colaboración coas comunidades autónomas, todas as medidas que sexan necesarias para solucionar o déficit de especialistas do Sistema Nacional de Saúde. E, en terceiro, en último lugar, que a alcaldesa ou concelleiro en que delegue leve a bon fin estes acordos. De momento, nada máis, e moitas gracias. Voceiro socialista ten a palabra. Ben, a sanidade pública vive momentos de difícil equilibrio entre a inmensa calidade e capacidade dos seus profesionais e evidente ineficiencia dos seus dirixentes. O Sistema Público de Saúde ten a súa orixe na Lei Xeral de Sanidade do ano 1986, con Ernest Lluch como ministro e Felipe González como presidente, e que no traspaso de competencias a Galicia coa Lei do Servicio Galego de Saúde no ano 89, sendo presidente autonómico Fernando González Lache. O compromiso dos socialistas coa sanidade pública é unha vinculación inseparable e a cidadanía se o percibe ao indicar sempre nas avaliacións que somos os socialistas que mellor xestionamos a sanidade. En España, os anos de goberno de Rajoy foron moi duros para a sanidade pública, con recortes constantes que danaron a capacidade asistencial do sistema.
En Galicia, a década Feijóo redobrou co ese esforzo en recortes e así a cidadanía galega valora ao sistema como o terceiro peor de todas as comunidades autónomas, como indica ano tras ano o barómetro sanitario oficial. Esta valoración destaca moi ben aos profesionais, pero 3 de cada 4 galegos e galegas afirman que son necesarios cambios na xestión. Os gobernos Feijóo emproveceron o sistema sanitario en diversos campos. Dende que Feijóo cedeu ao goberno galego, a atención primaria perdeu máis de 1.100 profesionais e 180 millóns de euros son a atención primaria, segundo amosan os propios orzamentos oficiais da Xunta de Galicia. Feijóo modificou a legislación para quitar toda a autonomía de decisión aos hospitais comarcais, creando unha Galicia de 2 velocidades onde os centros comarcais teñen cada vez menos servicios e perden profesionais. O peche do paritorio de Verín foi a gota que colmou o vaso, evidenciándose agora que era posible resolverse se houvese vontade no seu momento, e quedando claro que pechalo foi unha decisión intencionada, que sinala tamén a posibilidade de pechar servicios semellantes nos restos de hospitais comarcais. A precarización dos empregados da sanidade pública ven sendo inaceptable nestes anos, a vontade explotadora en termos laborais fai un sistema máis ineficiente, con máis demoras e con inestabilidade permanente, o que impide crear novas posibilidades de servicio e traballar nas melloras necesarias. Nesta mesma legislatura, o Sergas ten sido condenado judicialmente en numerosas ocasións polo sistema de contratación, con sentencias que mencionan termos como contratación fraudulenta e torticeira, e que insta a corrixir que se contrate por días ou por horas de maneira encadeada para cubrir plazas que deberán ser convocadas de maneira estable. Por todo isto, vivíronse nestes anos numerosas movilizacións de profesionais e da propia cidadanía, dimisións en bloque como os chefes de atención primaria de Vigo, folgas como os traballadores de ambulancias, servicios de urxencias e PACs. Ante todo isto, atopouse un goberno incapaz de transformar e de afrontar os problemas que se parapeta e trata con desdén a todos os colectivos. Polo tanto, quero manifestar que donde o Grupo Socialista apoiamos a movilización cidadá convocada para o 9 de febreiro en Santiago de Compostela en defensa da sanidade pública e coincidimos plenamente nos acordos formulados polo Bloque Nacionalista Galego na súa moción. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Pois mire que ben que a nosa emenda era de sustitución á súa, entón seguro que chegamos a unha, como se di, unha transacción, non? Se me permite, señor alcalde, se reparto o texto que vamos propor e explico que me vai cargar explico o sentido do asunto. A ver, en primeiro lugar, a nós que o PP nos pida algo nunha moción para pedirlle a Xunta como se a Xunta fora, non sei, unha xestoría ocupada por alemanes, cando en realidade é un goberno do PP, pois en primeiro lugar nos fai pensar un pouco nos queren un pouco tomar o pelo, non por dicilo suavemente, o sea, un pouco cínico no sentido etimolóxico do termo, que o PP nos propoña esta moción tal como veñen os acordos, como se non fora con eles a cousa, non? Nomeadamente, como dicía na primeira intervención, cando levan o PP, non unha xestoría de alemanes que nada ten a ver co país, desmantelando o sistema sanitario público galego desde hai 10 anos, non? Que é unha cuestión que vimos debatindo nesta sala, insisto, pois meses e meses e meses e meses, a conta do que padecemos aquí en primeira persoa no centro do Carregal, non? Despois, hai unha cuestión que os propios sindicatos, os colexios profesionais de médicos, as plataformas sanitarias, as organizacións profesionais e as asociacións de doentes que as hai, pois coinciden en que son precisamente as decisións que se están a tomar desde as xuntas que afectan de forma gravosa a sanidade pública, nomeadamente na parte non urbana do país, ou sea, en comarcas como a nosa e máis rurais que a nosa. Que non é un problema de falta de profesionais, ou tan só non é un problema de falta de profesionais, senón de como se cubren da problemática da temporalidade, das prazas interinas, das prazas temporais, dos contratos por xornada, por horas, da gran precariedade, da incerteza para construir unha vida para un profesional, non? Entón, que fai que emigre, en definitiva, xa o temos falado moitas veces. Pediatras hai que ter cartos para pagarles un salario digno para construir unha vida neste país. Se non, se van a Inglaterra. A ecuación é moi simple. A Inglaterra onde lles paguen, vaya. A Portugal, moitos deles tamén. Entón, claro, son dúas cuestións que hai que poñer en paralelo. E se a Xunta non está disposta a pagar aos seus profesionais o que lles ten que pagar e ofrecerles a estabilidade que ten que ofrecerles para que dean un servizo de calidade e se impliquen na súa área sanitaria, evidentemente, pois temos o vicio de comer todos os días e nadie traballa gratis e o pode evitar. Esa é unha das cuestións que sinalan, xa digo, todos os sindicatos e todas as agrupacións profesionais e demais. E logo outra parte,
que apuntamos na emenda que agora de seguido ler, que é o avellentamento do propio cadro de persoal do Sergas. O seu plan de ordenación de recursos humanos xa prevé esta casuística que temos persoal sanitario dunha certa idade, co cual ou se toma a decisión de cubrir de maneira estable, non con contratos por xornada, de facultativos, de enfermeiros e de todo o cadro de persoal que fai falta para poñer a funcionar un centro de saúde, ou, en nada, témolos a todos xubilados que dan dous e non dan paleado a cantidade de doentes que hai, sin salir daqui, nun centro de saúde como o noso. E isto, claro, isto ten outra variable máis, que é a cuestión das listas da garda, que non se convocan as listas de contratación como se debe facer, hai un atraso que impide descoñecer os profesionais que opcións teñen tamén. Entón, todo isto redunda en que, evidentemente, chega ao final, e é o que di a excusa que daba o PP ainda de 2 meses, es que non hai profesionales, claro. Se creamos as condicións para que prefiran marchar do seu país, deixando aquí a súa familia, en lugar de que queden e que rindan ao seu país, a súa profesión, e devolvan de algún xeito o investimento que toda a sociedade galega fixo en formalos, claro que non hai personal. Pero hai maneira de que o haxa. Entón, esa é a cuestión, e é o que saltan, e é o que desemboca en que, agora, no Centro de Saúde do Carregal, teñamos pediatría só en horario de mañán e outras moitas cuestións. Porque, ao final, as cousas salen de algún lado, non salen dunha berza ou espontaneamente, non? Entón, o acordo transaccional, xa chegados a este punto, que propomos entre a súa moción e a nosa, é o que paso a ler. Instar a Xunta a dar maior estabilidade a todos os profesionais de pediatría e demais traballadores e traballadoras da sanidade pública con políticas destinadas a estabilizar os postos de facultativos en todos os centros e rematar coa precariedade e coa explotación laboral. Realizar no prazo máximo de 6 meses un plan de ordenación de recursos humanos a partir do cal presentar un plano de estabilidade de emprego para negociar de inmediato na mesa sectorial establecendo un cadro persoal coas ratios axeitadas e ofrecendo unha calidade asistencial digna, rematando coa precariedade na contratación e convocar todas as prazas vacantes, que senón é imposible dar atención de calidade. En terceiro lugar, aumentar as prazas de formación para as especialidades de atención primaria, nomeadamente pediatría, medicina familiar e comunitaria, e, en cuarto lugar, demandarlle ao goberno español o aumento do número de prazas para adaptar as prazas de formación polo sistema de residencia de MIR e IR que se ofertan en Galiza ás necesidades reais que ten o Sergas para a cobertura dos seus profesionais. Esta emenda que lles propomos para sustituir os seus acordos. E, bueno, e ahora vemos, máis nada. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Ben, obviamente, non só por estar en desacordo na exposición de motivos que facía na moción que nos traía, senón tamén en algúns dos acordos que aquí nos propón. Creo que hai manifestacións que son excesivas, dende logo. Posto isto, non podemos aceptar esta emenda que se nos trae. Todas estas consignas de privatización, de desmantelamento, de listas de demora e todo eso, vostedes saben que son falsas. E o saben porque, aparte, teñen os datos oficiales. Teñen os datos que se foi trasladados tanto no Parlamento, en algunha ocasión a petición do Grupo Socialista ou do Grupo Nacionalista, e outras veces que os propios datos que se daban no Parlamento, co cual moitas das declaracións e manifestacións que fan na exposición de motivos ou incluso en algún comentario son totalmente falsas. Mire, con respecto ao tema dos orzamentos, no orzamento do 20 para a sanidade ascende a 4.109 millóns. Son datos que obviamente conocen. Son 121 millóns máis que no ano anterior e que supón un incremento de 3%. No gasto de personal, os Sergas, son de 1.755 millóns, o 43% do orzamento, 59 millóns máis que no ano anterior e un 3,1 que no 17. E o orzamento de atención primaria é de case 1.300 millóns de euros, algo máis do 32% do conxunto do Servicio Galego de Saúde. Fíxese a diferencia co que dicían antes, creo que era o portavoz socialista, na súa época. Na súa época do Bibartito, o exposto xeral, os orzamentos xerales, eran de aproximadamente casi 15.000 millóns de euros. Nos últimos anos, quizás nos últimos 7 anos, a Xunta e os seus orzamentos son en torno aos 10.000. Obviamente houve unha reducción non provocada. E iso supón, evidentemente, non unha merma, porque a pesar deso se foron incrementando, pero se fan unha comparativa cos porcentajes de cando tiñan casi 15.000 millóns de euros cando son 10.000, obviamente, claro, cada un fai a comparativa como lle interesa, eso está claro, pero esa comparativa, evidentemente, non é real. Falábase tamén na exposición do BNG
do Plan Galego de Atención Primaria. Fíjese, e isto tamén o saben perfectamente, que Galicia é das primeiras comunidades autónomas que puxo en marcha este Plan de Acción 2019-2021, que foi a parte recentemente, que en abril ou en maio, aprobado polo Consello da Xunta e que teñen, obviamente, todos os datos. Un plan, ademais, que foi consensuado con todos os colectivos e sindicatos sanitarios. Foi co total acordo a aprobación nese Consello. Falaban tamén, creo que o portavoz socialista, das listas de espera. Hombre, non sei que datos terá. Dende logo se ten os oficiais, que eu sei que o seu grupo parlamentario no Parlamento os ten, o tempo medio de espera, por exemplo, en cirurxía, reduciuse 7 días menos que en decembro xa de 2018. E máis, estamos en 54,5 días. A mellor cifra en espera dende que existen registros deste tipo. Se pode consultar, obviamente, no sitio onde hai que consultalo e oficialmente. Nos tempos medios de espera de cirurxía de prioridade 1 baixouse a 16,7 días e do tipo 2 a 55,1. 10 días máis no primeiro caso, con respecto ao 18, e 9 no segundo caso. E con respecto, que tamén viña a exposición de motivos na moción de BNG, con respecto á privatización e os concertos. Hombre, é curioso que falen deste tema. Primeiro porque os concertos privados, que a sanidade, este tipo de concertos, de convenios, existen desde fai 3 décadas, ou mellor. Desde que se transferiron, xa antes de que se transferiran ás comunidades autónomas as competencias en sanidade. Xa o que era o antigo Instituto Nacional de Salud, xa tiña concertos deste tipo cara a sanidade pública. Pero é curioso, porque xusto entre o 2004 e o 2008 estes concertos aumentaron hasta un 44%. Non me acordo ben quen gobernaba, creo que era cando había 2 presidentes, Touriño e Quintana. E xusto desde 2009 ata agora xa se reduxo un 7%, co cual eleccións de concerto e de privatización na sanidade pública creo que non poden ir dando, sobre todo cando, xa lle repito, se vai eses datos que facían cando se fixeron as transferencias no ano 86, xa existían este tipo de concertos e con un porcentaje ainda maior. Así que, obviamente, terá que comprender que o noso sentido de voto ante a súa moción e ante a súa emenda vai ser en contra. Nada máis e moitas gracias. Entendo que non aceptan ningún dos dous grupos a emenda do outro e que se manteñen as mocións tal e como estaban. A nosa mantemos así. A moción do PP non amenda a totalidade da nosa. Non, foi un... Era unha broma. Foi... Era unha Me deixa, broma. foi un charrasquillo que fixen ao principio. Claro, pero sí. No, sí. Hombre, se acepta. Hombre, se queres a propone. Voceiro socialista, ten a palabra. Ben, en ningún momento este voceiro, señor portavoz do Partido Popular, falou das listas de espera, e que nin as citei na miña intervención, nin as citei. O que si citei é que a ciudadanía galega valora o sistema como o terceiro peor de todas as comunidades autónomas, e tamén citei que 3 de cada 4 galegos afirman que son necesarios cambios na xestión. Citou o goberno bipartito, si, na época do bipartito existiu un acordo en 2008 cos sindicatos para acadar melloras progresivas nas condicións laborais e achegarse progresivamente co fin de chegar á media salarial española, e cando chegou Feijóo o paralizou primeiro e en 2010 o retirou. Falou vostede de datos, e sí, falo de datos. O 15% dos novos titulados son contratados de forma estable, pero o restante 85% tiveronse que ir para outras comunidades autónomas, ou estranxeiro, ou repetir o MIR. Esos son os datos que temos. Os datos que temos é que a Organización Mundial da Saúde recomenda un titulado de medicina por cada 10.000 habitantes ao ano, e isto recomendaría en Galicia máis ou menos 270 titulados ano. Saen 350 titulados ao ano. Polo tanto, déficit non o hai. Si existe un problema con pediatras, pero tamén hai formas de solucionalos. Por exemplo, sustituílos por médicos de familia con especialidade en poricultura, facer políticas de contratación estable
posto que varios pediatras vanse a outras comunidades autónomas ou outros países porque a Xunta paga mal, ou pagar razonablemente para que se queden aquí. E sobre o asunto que falaban, o segundo punto de demandarlle ao Goberno de España, o tema dos MIRs, primeiro hai que acreditalos para validar que estamos capacitados. E mentras gobernou Rajoy, nin se solicitaron nin se acreditaron. En canto se chegou ao goberno o Partido Socialista, o PP apresurouse a pedir máis prazas MIR e a decir que é culpa do goberno de España. Sempre é igual. Deixar que España se caia que nós xa levantaremos. A realidade é que non estaban nin acreditadas e que o goberno de Mariano Rajoy deixou ata 500 peticións de toda España sen avaliar. Polo tanto, intención toda. Agora non se pode facer nesta anualidade, posto que se acreditaron máis prazas de medicina de familia, pero acredítenas, valídenas e o Goberno de España responderá. Pois, señor secretario, que se someta a votación por separado. A moción do BNG para a mellora da sanidade pública, votos a favor, votos en contra, abstencións, ninguna. Vale, pois queda aprobado. Votos a favor do BNG e do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular. E o punto 10º, a moción do PP para mellorar o servicio de pediatría no PAC de Betanzos, votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada cos votos a favor do Partido Popular, o voto en contra do Partido Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte.